Nos agora imos a chegarnos cara a psicoloxía, facémolo dende unha perspectiva humanista, a través dunha terapia que se centra máis na persoa, nas súas potencialidades e relación co seu presente máis que na propia enfermidade. Falamos da terapia Gestalt, asentada en Galicia dende hai varios anos, e da que imos coñecer un pouco máis da man dunha psicóloga psicoterapeuta especializada nesta corrente. Valle García, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Gracias por estar nesta revista. Antes de nada, sei que xa levas ti moitos anos aquí en Galicia con esta terapia, pero pode que haxa moita xente que ainda non sabe en que consiste esta terapia Gestalt. Como podemos definir? A ver, a Gestalt entra dentro do enfoque de psicoterapias humanistas que teñen como de particular que o punto central non é a patoloxía, non é a enfermedade, sino que é todo o conxunto da persona, digamos, as potencialidades que pode desarrollar para resolver os seus conflitos. Que gañamos con este tipo de enfoque? Digo, respecto de outro rama ou da psicoloxía máis tradicional, que se centra máis na enfermidade que pode ter o paciente. Bueno, primeiro unha mirada moito máis amplia, porque entendemos que estar sano non é só non estar enfermo. E isto é unha visión xa que abre o abanico de posibilidades. Non é só a ausencia de enfermedade, é como un equilibrio entre todas as nosas facetas. A faceta mental, a faceta emocional, a faceta física, a faceta relacional. Así que non basta só non estar enfermo, ten que haber un equilibrio, unha armonía, que faga que a persona poda desarrollar todo o seu potencial. Se falla algunha desas partes, digamos, a persoa queda desequilibrada. Digo, fago así porque queda como coxa un pouco, non? Claro, eu creo que eso se ve moito sobre todo nos nenos e nos adolescentes. O sistema educativo que temos actualmente ten unha incidencia sobre todo na área cognitiva e toda a problemática que está aparecendo en edades tempranas. Estamos atendendo a nenos con unhas edades que nunca antes acudían a consulta nenos de edades tan tempranas. Moi cativos, non? Moi pequeniños, moi pequerrechos. E iso é porque hai un predominio tanto do ámbito cognitivo que todas as demais áreas dos nenos quedan como desatendidas, non? E claro, eso problematiza. Podese tratar a través desta terapia Gestalt calquera outra situación que nos leve a unha consulta, digamos, ao uso da psicolóxica tradicional? Claro, no enfoque de Gestalt e con a psicoterapia Gestalt atendemos calquer situación que se atende normalmente nas consultas psicolóxicas. Calquer situación de conflito, ou ben de conflito interno, ou ben de conflito relacional, da persona no seu ámbito de traballo, na súa parexa, no seu ámbito familiar, que fai que faga unha sintomatoloxía, ou ben un cuadro de ansiedade ou depresivo, trastornos nas condutas sexuales, calquer situación que habitualmente fai nos acudir a terapia. Acabas de falar das relacións no traballo. Este tipo de terapia creo que se aplica moito no mundo empresarial, non? Sobre todo nas profesións que están centradas un pouco coas relacións humanas, non? Sí, en todas as áreas profesionales nas que haxe un contacto humano, que non este a persona con unha máquina ou con, sino que sea necesario relacional, ou ben por equipos de traballo, ou ben porque atende a familias, ou porque atende a pacientes, dá unhas ferramentas e uns recursos importantísimos. Incluso en áreas empresariales que hasta fai ben pouco estaban bastante lexianas de acudir a un proceso de psicoterapia, como a banca, por exemplo. Como é a banca, estamos a través de entrenar a xente que traballa en recursos humanos para desarrollar todo este tipo de potencialidades. Estades traballando xa, ti tes unha escola en Santiago, creo que me contes agora como funciona e a xente, porque leva xa bastantes anos con ela, pero estades traballando xa tamén na organización das xornadas número 33, creo que son, non? Xornadas nacionais de terapia Gestalt que por primeira vez se van celebrar o ano que ven aquí en Galicia, non? Sí, ese é o noso proxecto onde estamos ahora embarcados con moitísima ilusión, porque se celebran anualmente, as xornadas de Gestalt se celebran anualmente, cada ano se escolle unha localidade e se elixe unha escola responsable de organizalas, e non é a primeira vez que se desarrollan, a fai moitos anos se fixeron, as internas foron en Bayona, pero fai moitísimos anos, e as externas é a primeira vez que se van a facer.
Bueno, contame como reacciona a xente, que é o que pensa a xente no teu día a día que tocas con eles en Santiago sobre esta terapia Gestalt. A ver, primeiro, hubo un tempo grande que toda a psicoterapia humanista aquí en Galicia, bueno, ao mellor pensar que levamos 19 anos pode parecer que é moito, pero en realidad somos uns cativos. A xente aínda non identifica moito as últimas liñas de traballo psicoterapéutico, que son as liñas humanistas. Desarrolláronse, o creador da Gestalt foi un psicoanalista, un médico, psiquiatra, psicoanalista, que douse conta que na práctica clínica había pacientes con un desarrollo cognitivo impresionante, con unha comprensión increíble da problemática, pero que aínda así repetía unhas pautas de conduta que non eran satisfactorias, que non lle daban o que iba buscando, non alcanzaba as súas metas. Así que en esa investigación desarrollou todo o traballo e o seguinte paso que se dou foi a psicoterapia humanista. Aquí, en Galicia, cando eu me formei, non había nadie que pudera supervisar, tiñas que ir a formarte fora e supervisar, non che digo. Bueno, pois pouco a pouco, sobre todo para coñecer, non sei se quixemos achegarnos un poquinho máis a esta psicoterapia Gestalt, da man de Valle García, moitas grazas, Valle. A ti.